flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. 3 trastes. A ver, algún de vos me sabería explicar que é o proceso da polinización? Contanos ti, Cío. É un proceso mediante o cal o pole pasa do estame ao pistilo, o que contribúen o vento e algúns insectos como a nosotros. Ben explicado, Cío. Agora xa podedes ir todos recollendo que a clase terminou. O meu plan para hoxe á tarde é merendar e dormir ata a noitecida. Maya, Willy, hoxe tócalles a Zip, Zap e Zoe botar a tarde con Bosco. Que sorte, estupendo! Cache, xa non me acordaba dos pequenos. Non se preocupe, pedimoslle aos insectos da pradería que lles expliquen cada en súa función. Grazas pola colaboración. E vos, quero que me fagades unha redacción para contarme todo o que aprendades hoxe. Sí, señorita Cassandra! E ímonos portar de maravilla. Que teñades unha boa tarde, nenos. Primeiro imos ver os guardiáns da pradería. Velaquí o formigueiro, nenos. Eu son o coronel Paul. A miña función é velar pola pradería e son moi amigo da seriedade. Explicareivos que o compañeiro máis importante para un soldado ante calquera suceso é, sen dúbida, o casco. Un soldado sen casco poderíamos dicir que non é nada. Os cascos vos identifícanse moi facilmente, porque ao bater neles fan bon... Ai, non, Barney, non fan bon, home, fan bing. Non é por che levar a contra, Arnie, pero facer fan bon... Ai! Seriedade! A min pareceme que fixo bon. A min o ruido pareceume máis un bing. Silencio! A ver, as formigas sabemos actuar ante calquera situación de perigo. Por iso somos as guardiás da pradería. As funcións que temos asignadas son 80 e agora vou volas ler unha por unha. 1. Patrullar durante o día. 2. Patrullar durante a noite. 3. Patrullar no amencer. 4. Patrullar no solpor. 5. Axudar os insectos a atravesar a pradería. 6. Desfilar nos A min está me entrando o sono de escoltalo. É peor que a un responso do ministro. Sei eu como facer a tarde máis entretida. 11. Axudar os máis débiles. 12. Sorrir e cantar ante as dificultades. 13. Axudar a calquera que non lo pida. 14. Non deixar nada a medio facer. 15. Entreter a que nos soliciten durante un cuarto de hora. 16. Ter de ollos inimigos. 17. Ter deportividade e saber perder. Ser fiel e colaborar. Tal as pedras do medio dos cal as malas ervas. E co 80 xa estarían todos. Agora xa sabedes lo importante que é o servizo das formigas. Memorizade ben o noso lema. Tranquilidade, dilixencia, Tranquilidade. Foi moi interesante, coronel. A vos gustou, vos rapaces? Oh, onde están Zip e Zap? Pois marcharon por ali ao pouco de empezar a falar o coronel e aínda non volveron. Por que marcharon? Penso que tiñan gana de ir ao baño. Podemos aguantar. Perigo! O ferreiriño quere devoralo. Ai, non, meu pobriño. Alerta máxima! Isto non é un simulacro! Repito, non é un simulacro! Tranquilidade, dilixencia. Tranquilidade, que mentira. Maia, dame no fociño que se están mofando de nós. Síntoyo moitísimo, coronel. Zip, Zap e Zoe, pedide desculpas. Descúlpenos, coronel. Non o volveremos facer. Prometido. Agora imos coñecer outro dos empregos fascinantes da pradería. A miña familia sempre se dedicou a este oficio. Meu pai era bosteiro, meu avó tamén, e o pai de meu avó tamén era bosteiro. Moi ben. E que? Queredes que vos aprenda a técnica ancestral do traslado das bolas, que se compón de 27 pasos moi sinxelos? Paso 1. Cuspimos nas mans. Paso 2. Poñémonos en posición. Está me vindo o sono, marchamos. Ai, para! Onde van?
Ai, xa estamos nela, volveron a escapar. Perdoa, Kurt, pero témolos que ir buscar. Bully, Willy. Pena, porque aínda nos quedaban 25 pasos. Zip, Zap, Zoe. Maia, Willy, Bulide, Zip e Zap quedaron presos na arañeira de Tecla. Como? Non será esta outra das vosas bromas? Non, desta vez é verdade, xuro vos que é verdade. Pois daquela vai avisar as formigas. Ti e máis eu imos indo. Que os teus irmáns están en perigo, outra vez. Pois sí, e desta vez é de verdade da boa. Alerta máxima, isto non é un simulacro, repito, non é un simulacro. Maia, Tecla xa os levou para o interior da gorida. Apuren, coronel, Tecla vai devorar a Zip e Zap. Oh, preparados todos, ao ataque! Pigastes, buliños. Estades mal da cachola, na gorida non había ninguén, pero se chega a estar Tecla dentro, que? Está algarada, que ben. Entrou má fame. Tecla! Oxe sei que vou encher a barriga. Retirada! Pero non me marchedes, petisquiños. Vaya, Atendede, deshonrástesme. E puxeste os meus soldados en perigo. Non sabe canto o sinto, coronel. Ainda deshonrado conservarei a dignidade. Soldados, desfilen. Unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas, unha, dúas. Veñan, xa está ben. Acabouse a excursión pola pradería. Marchamos, volvemos para a colmea. e imos yo contar todo á señorita Cassandra. Ai, non, por favor, non o imos facer máis. Xa é tarde, pensarádelo antes. Agora xa non rides tanto. Vai vos caer unha boa ao chegar á colmea. Ai, e tomba e dalle. Por onde foron? Ai, non pode ser! Desta vez sí que me acabaron coa paciencia. A min tamén, pero hai que encontralos, que senón a señorita Cassandra vai levar un desgusto. Leva razón. Veña, cada un polo seu lado. Zip! Zap! Deixadevos de bromas, que os únicos que rides sodes vós. Zoe! Zap! Cache. Fixémola boa. Mirade para ali. Pero vai nos devorar. Que facemos agora? Hai que avisar as formigas. Eu vou ganar algo de tempo. Non, non e outra vez non. Enganástesme 2 veces, pero non vai haber unha terceira, porque 2 xa foron moitas. Ademais, non vos creo unha palabra. Pero, coronel, desta vez é certo. As ras van devorar a Maia e máis a Willy. Ai, claro, seguro que sí. E Kurt baila un tango todas as noites con Flip. E como fan para bailar coa bola de esterco? Pasade para a colmea, que temos máis que facer que aturarvos a vos. Que facemos agora, Zoe? Creo que xa sei. A ver se agora lles quedou ben claro. Lávame o casco! Pasade para aquí, que pasedes para aquí! Ei, pois isto é a guerra. Soldados, comigo, imos atacar. Non te vas a chegar a eles, Rarruín! Zip! ¡O ataque! Xa vos pillei. Mire para ali, coronel. Moito vos traballa a cabeciña, Coiro! Raio! Soldados, prontos para disparar! Nenos, axudádenos!
Preparados! Fogo! Fogo! Moi ben, soldados, pero hainos que rescatar antes de que regrese a Ra. Preparados! Soldados, todos xuntos, vamos! E agora, remen! Cando medre, quero ser unha formiga. E as formigas conservaron a calma e rescatáronvos. O coronel tiña razón. Saben actuar ante calquera situación de perigo. Ídese contar todo á señorita Cassandra? Non, desta vez imos calar a boca, pero espero que aprendésedes. Se botade la vida contando mentiras cando dicides unha verdade, ninguén vos cree. Aprendido. Apetécevos que vayamos merendar algo todos xuntos? Sí, eu quero. Pero a onde vai? Estamos vos, como lle dé a Willy por agocharse. Willy! Xa vou! Pero non miredes para min con esa cara. Con tanta emoción entrou má fame.